Bueno, buenos días a todos. Me corresponde hoy el honor de presentar a Ismael y a Santiago, a Meneiro Rey Ameneiros, ¿no? Ellos ya eran amigos antes de ser socios. Yo creo que eso después comentaré ese aspecto un poco, porque Ismael ahora hacía la broma que era un problema que yo los presentase porque yo conozco su obra. Y decía, es un problema que nos conozca, ¿no? Pero bueno, hay varios datos muy significativos, yo creo que en el trabajo de Isma y de Santi, que sobre todo la presencia, a mí me llama siempre mucho la atención la presencia de la tectónica. Es una presencia muy rotunda en su obra, muy notable. Claro, eso a mí me parece siempre, si señalo eso es porque me parece algo muy positivo, porque yo creo que en general, a menudo, sucede en nuestra profesión, en arquitectura, de que muchas obras que a veces admiramos a distancia no soportan la corta distancia, ¿no? No la soportan. Sin embargo, ellos, con esa presencia tremenda, en realidad nos están hablando siempre de una escala muy próxima, que agradece mucho esa presencia, esa cercanía, que en realidad nos están hablando de la junta, de la entrega, de la textura, de la sombra. A mí a veces me sucede cuando veo sus cosas que me dan ganas de pasar las manos ¿no? Acercarme a ellas, ¿no? Al mismo tiempo, después su obra veréis ahora, no sé exactamente qué obras van a comentar. Bueno, están centradas fundamentalmente en la vivienda, ¿no? Interviniendo en la vivienda de una manera, ahora lo veréis, y con puntuales intervenciones en el espacio público. Nosotros, además, colaboramos hace mucho tiempo en la Plaza del Curro de Noia, ¿no? Con la vivienda me sucede, con sus viviendas, algo muy bonito también, que es esa tradición, cada vez que veo una vivienda, una intervención de ellos en una vivienda, sea de nueva planta o sea de rehabilitación, de pequeñas rehabilitaciones, a veces de pequeñas intervenciones, siempre me sugiere esta frase que tienen los británicos, los ingleses fundamentalmente, y de ahí el mundo anglosajón, ¿no? Mi casa es mi castillo. Cada vez que ellos se enfrentan a la vivienda de alguien, da la sensación de que esa vivienda es la más importante del mundo. Y yo creo que eso es fundamental. Y por último, es fundamental en nuestro trabajo, ¿no? Y eso se nota después en el resultado. Y por último, decíamos que, bueno, que antes de ser socios eran amigos. Hace ya de esto, hace más de 15 años, yo creo que llevan trabajando juntos. Eran amigos, se hicieron socios, y cada vez que me encuentro con ellos, da la sensación de que siguen siendo amigos, porque siempre están muy contentos. Yo siempre los veo muy contentos, y yo creo que eso se nota además en su trabajo. Siempre los ves muy contentos en fin, pasándoselo muy bien. Así que os dejo con ellos, yo creo que vais a disfrutar mucho más de lo que yo he dicho. Muchas gracias. Venga, chicos. Bueno, temos que agradecer por partida doble, como suele decir en estos casos, a quen nos invita primeiro e quen nos introduce, Alfonso. E sí, somos positivos, eso é certo. Somos xente moi feliz, no sentido de que sempre decimos que no estudio ten que haber bo humor, porque iso despois te axuda a traballar con máis alegría tamén, non? Bueno, vamos a empezar. Ismael e Santiago, somos a Meneiro Rey, somos un estudio pequeno do entorno de Santiago. Creo que non estamos especializados en nada, con lo cual, pues, afortunadamente, podemos tocar moitas cousas. E o estudio non somos solo Isma máis eu, somos Isma, Santi, David, Tamara, Coral e María. Quero dicir que, ao final, a visibilidade sempre é o nombre do estudio, pero obviamente sempre hai máis xente detrás que é moi necesaria e que aporta moito, porque ao final para sobrevivir, para traballar como estudio, tens que facer moitos proxectos, tens que estar en moitos proxectos, con lo cual necesitas moitas cabezas pensantes, non? Fixamos un par de diagramas así moi esquemáticos, casi intuitivos do que tocamos nós no día a día. Bueno, metemos HH no medio, que somos nós, e ao rededor, pues, empezamos a ciscar como cousas, non? É dicir, estes esquemas de feito non fixamos nós, fixéronos María, Coral e Tamara, e o que poño aquí basicamente é un pouco, é máis interesante que o fixersen elas que non o fixéramos nós, é dicir, é máis interesante, non? En ese sentido. Le preguntamos a la gente del estudio qué nos definía, porque nosotros no éramos capaces de hacerlo, y fueron ellos quien plantearon esta reflexión. Esto está muy bien porque
es la gente con la que estás rozando todos los días y está muy bien tener una idea de qué piensan de lo que hacen, de lo que hacemos juntos y qué nos define nuestra forma de trabajar, si es que hay algo que nos defina. Esa es la clave. Es decir, ao final seguramente teñamos a vergonza do gallego, ¿no? En autodefinirse, en un pouco describirse, ¿no? Entonces aquí vedes unha serie de conceptos moi sencillos, como son, pues, se empezamos polo medio, o pragmatismo. Ten que ver un pouco coa explicación que vamos a dar detrás. Isma máis eu, como personas, somos personas tremendamente pragmáticas e, bueno, cada un ten un origen distinto, pero ao final o resultado é ese. O tema da flexibilidade creo que non deixa de ser unha prolongación do pragmatismo. Somos personas moi flexibles en como enfrentamos a obra, en como nos enfrentamos na vida, como enfrentamos os cambios na obra, tamén, que creo que é moi importante, e que a vida non é lineal, os proxectos non son lineales, os proxectos cambian, se paran, se moven. Obviamente o entorno está un pouco relacionado tamén ca cultura, é dicir, o entorno que te rodea é todo, é a economía, son as constructoras cas que traballas, son o cliente co que estás, obviamente tamén podemos decir que está o clima, que está aí ciscado cerca da cultura, pero obviamente todo eso pues, te define, non? Non mesmo, evidentemente, estar aquí que estar máis no centro. E despois o tema da experimentación, pois, na roda ven sendo unha continuidade da flexibilidade, do pragmatismo, e o que vos comentaba, a última que é a do ornato, é dicir, esta puxérona porque máis dunha vez nos teñen comentado que somos como, a veces, un pouco ornamentales, e nos decimos, sabes, é dicir, cada un, pois, ao final se viste como quere, non? A arquitectura tradicional, vamos a ver, hai unha cousa que ten que ver co pragmatismo e ca cultura, co entorno que comentamos antes. Non é un tópico, pero sí é certo que a arquitectura tradicional é algo que nos fascina no sentido de que si podemos definir a arquitectura tradicional é o pragmatismo, é esa maneira de enfrentarse a vida cunha voluntad, cunha forza, cunha dirección, cunha intensidade, e cos medios que te rodean, non? Entonces, vamos a enseñar fotos moi rápidas e tú dirás, bueno, que aportan esas fotos? Pois a primeira, digamos que a da izquierda é a entrada de... Eu son dunha aldea de Ponteledesma, este é un monasterio que hai diante, e tú empezas a ver isto e ves a entrada, a típica entrada onde rebaixan as esquinas para que os carros pudasen girar, e a formalización a mí me parece, pero brillantísima, ¿no? Con esta forma e con esta maneira de resolver. No dintel vedes que aparece un mortero que reviste unha pedra de mala calidad. Eso despois, vamos a explicar posteriormente nunha obra, como estas referencias e esos clichés que vas lendo te atraen, ¿no? A seguinte, pois é unha escaleira que se convirte en balcón, que ten unha ménsula de pedra, é dicir, un traballo realmente que se tivésemos que facer hoxe, empezaríamos a querer calcular, querer ver como se fai, querer ver como se ejecuta, e aquí está ejecutado dunha maneira, pois, arrastrando moita tradición detrás. A dereita, pois hai que facer un palomar, pois que a mesma idea, pois colle unha peza e fago un palomar. O sea, este desparpajo, estas fotos, pois á izquierda, que temos que formalizar uns huecos en épocas distintas, dependendo do uso do hueco, pois formalizamos dous huecos cunha composición que despois, cando unha persona que estudiou arquitectura con unha formación reglada o lee, pois lle ten un atractivo, pero cando se fixo seguramente no seu momento a lectura non era a mesma, non? A foto do medio a mí me ten maravillada, que é como nunha mesma esquina vemos que hacia a izquierda vemos un alero de pedra que de repente cando gira a dereita se converte en un alero de madeira con canecillos. E tú te preguntas, por que ese esforzo nunha dirección do outro, nunha dirección, o sea, unha componente estética nunha dirección, unha componente meramente constructiva sin connotacións culturais de unha maneira do outro? E a última foto é, digamos, necesito abrir un hueco que por dimensións pequenas, pois o abro e a pedra de arriba é suficientemente grande como para resolver un hueco que me cumpla a función e ya está. Isto, ao final, é un pouco a lectura que nos leva a nós no día a día de como facer as cousas, non? E despois o patrimonio, a arquitectura tradicional, como a lei do usual a define hasta o 1975, a gracia é un pouco decir donde continúa o noso patrimonio cando salimos da mampostería reglada, conocida e tradicional de pedra, non? A primeira foto da izquierda está moi ben, porque é unha época versus a seguinte, con un cambio de materiales, de generación seguramente, volumétricamente, como hai espacio na parcela, se fai algo racional, que cumpla a mesma función e temos as dúas mesmas tipoloxías que o mesmo uso, pero unha materia distinta. A da dereita é outra cosa que nos gosta moito, é que cando tú necesitas nunha determinada época resolver un espacio que tens que construir e non tens máis sitio que ocupar as tos lindes, pois ocupas os lindes, construyes, cubres
E o resultado formal pois, é ese atractivo desta cubierta tendida, para nós, polo menos, non? Esas formas que nos rodean en Galicia e que teñen ese marcado localismo, dirás. A dereita volves a ter outra construcción que se apodera dos límites, con dúas cubiertas, e moitas veces comentamos na oficina, eso colles ou pintas, abres un hueco un pouco tal e é unha cousa fantástica, non? Hace muchos años me denegaron una licencia argumentando que lo que presentaba no era tradicional. Y yo pregunté qué era tradicional. A veces es mejor estarse callado. Pero en ese día no lo hice. Y la contestación fue teja de cualquier tipo. Yo contesté si hablábamos de teja, ¿de cuál estábamos hablando? Alicantina, curva, y por qué era tradicional o por qué no, y desde cuándo. Y me dijo, bueno, lo que consideres tradicional. Y yo entonces, ya en un arrebato a punto de perder la licencia completamente, le dije, si nos fiamos de lo que más abunda, lo tradicional sería bloque de hormigón y uralita, y ganaríamos de goleada. La contestación del técnico municipal fue, no te cachondees que no te doy licencia. Aquí se acabó la conversación, yo me fui, cambié el proyecto y obtuve licencia 2 días después. Pero en realidad esta reflexión a nosotros siempre nos ha gustado mucho. Nosotros no tenemos ningún problema con el bloque y la uralita. En realidad nos gusta. Podríamos utilizarlo. El asunto es que alguna de estas volumetrías, la descontextualizada, podría salir en una revista de arquitectura de Holanda y no pasaría nada. Y aquí despreciamos constantemente lo que tenemos cerca. Es algo que a nosotros siempre nos da un cierto reparo. Do que está falando constantemente, o feísmo, o bonitismo, non sei que hostismos, non? Non somos páxaros. Un pouco... o título da conferencia, non? Estaba explicando Alfonso antes de entrar estas frases que hai unha parte da arquitectura que é importante, que é a comunicación da arquitectura, non? A arquitectura non sale se non comunicas co teu cliente, con quen se encarga a arquitectura. Entonces, esa frase usámola moito na oficina e o que fixemos foi a típica exercicio de coller todas as nosas plantas, facer un negativo e poñer as plantas, non? Por que as plantas? Porque ti generalmente estás como 5 anos estudiando unha carreira, formando, traballando o plano para despois salir e o primeiro que pasa é enseñarlle a un profano que non estudiou, que moitas veces non entende un plano, explicarlle un proxecto sobre un plano. Entonces, cando enseñamos as plantas, que moitas veces pois son movidas ou teñen un certo movimento, o que explicamos aos clientes é que a arquitectura non se lê desde arriba cortando os planos, entonces sempre decimos non somos páxaros, non vamos por arriba vendo así a transición entre o salón, o dormitorio, o espacio, non? Entonces intentamos explicar que temos que usar unha ferramenta digamos, en plano para explicar un espacio futuro, non? Eso tamén ten que ver rapidamente con explicar tamén o fascinante da arquitectura tradicional, non? A arquitectura tradicional construe sin planos, construe por intuición e genera un espacio. E no momento que se regla a formación do arquitecto nunha escuela, nuns planos, nunhas asignaturas, empezas a ter que gestionar digamos, e facer unha cantidad de documentación que ten que ser normativa e que te obliga a pensar de outra maneira, como máis, non sei como decirlo, tens que seguir como un canal, non? Entonces eso sí que cando falamos de pragmatismo, moitas veces se pasa que en moitos proxectos definimos moitos e outros definimos poucos, e despois na obra vamos traballando. Por que puxamos aquí comportamento, non? Porque na oficina decíamos, realmente nós non temos filosofía de arquitectura, non buscamos un hilo conductor ou algo, non? Eu decía na oficina, eu creo que máis ben temos como un comportamento. Se definimos rapidamente o comportamento, que o comportamento di que é unha conducta en términos de psicología, que é un conxunto de respostas que presenta un ser vivo en relación co seu entorno, con lo cual estamos falando de algo que tiña que ver cos esquemas do principio, e ante a presenza ou ausencia de estímulos, é dicir, hai comportamentos que teñen que ver cos estímulos e outros con nós, o que nos pasa na arquitectura, ao final os estímulos decidimos se os poñemos nós, se veñen de fora ou de onde veñan, ou se os queremos ter en conta, non? E pode ser consciente ou inconsciente, obviamente ten que ver co teu bagaje cultural moitas veces, ou ten que ver con a circunstancia completamente accidental, e ao final sigo as circunstancias que o afecten, as circunstancias, pois estamos falando de os envites externos, non? Entonces, desbaixo, en todo o comportamento sí que nos gusta esa idea de que son respuestas dependendo do entorno. E aí onde repetimos outra vez o pragmatismo, que ten que ver moito como abordas os traballos, a cultura, que obviamente ten que ver quen eres, de onde eres, que queres plasmar, flexibilidade, ten que ver
con como vas a generar moitas cousas, a experimentación é algo personal e o ornato é algo personal, non? Seguimos como se construye. Aquí deliberadamente xa atacamos o proxecto como se construye, non como se proxecta. É dicir, moitas veces decimos na oficina que dependendo da tipología, da escala, non somos capaces de proyectar antes de saber como se vai a construir. Para nós é súper importante. Supongo que para otra gente esto será una ventaja, porque también te autolimita, pero nosotros casi la segunda pregunta que nos hacemos, si no la primera, es cómo construiríamos esto, cómo lo haríamos, independientemente de que luego cambiemos 20 veces de propuesta, de materialidad o de respuesta al problema que nos plantean. Imos abordar aquí como se construye, falar de como se construye, obviamente, vamos ter que falar con elementos cos que se construye, non? Empezamos ca fábrica. O tema de empezar con fábricas ten que ver, unha vez máis, con, como decían naquela película, que nos han enseñado los romanos. Neste caso, que nos han enseñado la arquitectura tradicional. A arquitectura tradicional é tan racional que o que fai é, vamos a falar de arquitectura tradicional de Galicia, porque somos de aquí, e nos criamos aquí, proyectamos aquí. Se extende un pouco a todos os lados. É unha arquitectura que se construe con muros de mamposterías, cubertas lixeiras, forxalos lixeiros, e esa mampostería, esos muros de carga, digamos, e esa maneira de limitar as luces e de crear espacios que despois podas compartimentar ou non, é un pouco a que nos atrae. Ten que ver tamén con o tipo de empresas constructoras cas que traballas, cos medios e, obviamente, ca economía. Por eso nos importa tanto autolimitarnos neso, non? Es decir, na primeira obra un pouco grande de vivenda que fixemos, tuveron que montar unha grúa e Isma Maxeo dixemos, non pode ser, ti non podes necesitar montar unha grúa para facer unha vivenda, algo mal estás facendo. E a partir dese momento foi cando empezamos un pouco a traballar eso. Esta vivenda ten que ver un pouco ca experimentación, ca flexibilidade e co pragmatismo. Esta é unha vivenda que sabedes que a planta é unha planta que genera un patio interior, é unha planta un pouco movida, no que había 3 condicionantes, creo que nos decían. O primeiro é que buscaban unha vivenda de planta única, a segunda que se pudiera relacionar ca parcela, e a terceira que me encantou eso, que despois o guardamos por seguintes proxectos. O cliente dixo, non quero ter que encender unha bombilla en todo o día en calquera estancia da casa, por eso aparece o patio no medio, non? O patio tamén ten que ver ca intimidade que queríamos generar en torno á parcela, donde vou indicar co ratón na parte de atrás é onde vinculamos a casa un pouco co terreno, e despois, digamos, con esta maneira de implantarnos, metemos o coche debaixo. Intencionadamente, unha vez máis, enseñamos planos de despiece de fachada, porque tiñamos un almacén de construcción a 100 metros e outros dos propósitos que fixemos era construir con todos os materiales que tuvese ese almacén. Como todo son muros de carga, tanto interiores como exteriores, buscábamos unha certa expresividade nos muros de carga. Entón, o que fixemos foi atopar as rígolas das carreteras. Entón, pensamos, ao final, unha rígola é un mampuesto, non deixa de ser un bloque, pero con unha forma, cun pequeno canal no medio, que pesa un pouco máis, pero ten a mesma lógica. Entonces, neste caso, exteriormente... Y como la vida no es lineal y la arquitectura tampoco, nos saltamos nuestra propia premisa y para que toda la casa estuviese a una cota hay un esfuerzo estructural considerable generando un plano en una determinada cota que se resuelve con una losa de hormigón apoyada en el terreno, en la parte de atrás, y muy libre en la parte de delante. A partir de ahí, a partir de esa cota, lo demás es una estructura relativamente sencilla de muros de carga y una cubierta ligera con un forjado de madera. Pero en realidad hay un esfuerzo considerable en la cota cero para que esto sea posible. Al final, sí es cierto que todo el mundo tiene sus referencias, pero al final vivimos en el año en el que vivimos y si podemos resolver esto de la manera más lógica posible, pues lo hacemos y sin ningún tipo de prejuicio, ¿no? Respecto a la rígola, en este caso se utilizó rígola y ladrillo. La rígola no deja de ser un sillar barato y es un sillar que ya viene con unas medidas, que tienes un suministro del constante y es un sillar que, como lo ponen en las carreteras, en realidad sí, es tremendamente barato. Si quisieses hacer esto mismo prefabricando tú la pieza, sería carísimo y nadie lo colgaría. A industria é moi perversa, ¿no? Si compras unha rígola é unha rígola, con lo cual ten un precio. Se está prefabricado, prefabricado arquitectónico de fachada, seguramente sea máis caro, ¿no? Entonces un pouco cando lle indicas a empresa constructora que ten que comprar rígolas, pues vai ao almacén e comprar rígolas, e iso é
interesante. Nesta obra, por exemplo, tiñamos toda a fachada pintada de blanco, e o único que dixemos é que pasa se non pintamos de blanco para ver o efecto do prefabricado, ¿no? Para ver se nos gusta máis en crudo ou en blanco na obra terminada. Entonces aquí vemos o estado intermedio, cando veíamos co ladrillo, que tampouco nos disgustaba, el ladrillo obviamente non era o momento de facelo, e vemos o resultado final, ¿no? Claramente o que se buscaba era un efecto plástico de darlle pues, unha gracia, ¿no?, a vivenda. Despois enseñamos fotos de, bueno, a secuencia de entrada da casa, que se colocaba a media ladeira por un tema de accesibilidade, e as fotos da dereita son as dúas fotos do patio do medio, ¿no? Que ao final a verdad que é unha vivenda que resulta moi agradable. Este proyecto tiene 15 años, a lo mejor. Poco menos, 12 o 13 años. En este momento ya habíamos usado madera en el exterior en muchos sitios. Aquí utilizamos madera solo con un tratamiento antitermitas, pero sin ningún tratamiento superficial, advirtiendo claramente al propietario de que iba a pasar esto, que se iba a poner gris y se iba a poner gris envejecido. Al final, los materiales tienen una forma de envejecer natural. Tú puedes empeñarte en intentar que sea otra, pero eso generalmente tiene o un coste de mantenimiento muy alto o un problema de expectativas, porque a lo mejor tú esperas que permanezca como el salón de tu casa durante 20 años y no es realista, o te tienes que gastar mucho dinero para que lo sea. Generalmente, se facemos unha cubierta de madeira, nos gusta deixar a vista. O que pasa é que esta cubierta era moi complexa pola forma e tuvemos que tapala. E despois, bueno, dentro liberámonos un pouquiño. O cliente o permitía, era como, oye, vamos a facer un exercicio casi de exageración sin pasarnos a ver si nos motiva ou non, ¿no? Entonces fixámoslo e dixemos, sí, pero no, está bien, pero a lo mejor es demasiado. Solamente indicar que a liña de madeira que aparece no techo, en realidad, o que fixemos foi unha fenda de ventilación para que esa madeira entre o falso techo e a cuberta tuvese sempre, digamos, ventilada. E esa fenda quedaba mal ejecutada, entonces colocamos a peza de madeira. Como evolución do mampuesto, no momento que traballas cunha rígula, dices, bueno, que máis produtos podo usar e que sean dunha lógica de construir sencilla, entre comillas. Descubrimos unha vez o que é o bordillo de jardín, ¿no? Unha vez que descubrimos o bordillo de jardín, dixemos, que interesante esta peza, é unha peza que ten 20 centímetros de fondo, que se a cortas a mitad resultan 10, con lo cual dunha peza sacas dúas, do ancho dunha fábrica de 8, perfecto. Fainos unha colla exterior. E además fixemos así, non se aprecia moito na foto da dereita, pero cando cortaban a peza, resultaba máis bonito o corte, como ese corte de Hudson da pedra da súa casa, o prefabricado cortado, que non a parte de traseira da rígula. Entonces, colocábalo e dalle unha tectónica e un efecto de sombras moi interesante, e fúmolo usando, pois, despois nos vamos a unha urbanización que acabamos o ano pasado, e usamos o bordillo como bordillo, pero tamén usando un pouco a plasticidade, non? Na foto da izquierda non hai aparcamientos, pois un bordillo de jardín convertímolo un pouco en tope de rodas, porque é menos agresivo para un peatón, se ten que andar. Na dereita, pois todos os encontros das zonas verdes, difuminámoslo con moitas pezas para que poida crecer o verde, que sea un conxunto interesante. E a dereita era un pouco, pois, na construcción, non? Na construcción, a mí me gustou moito esta foto porque isto, as xuntas generalmente no hormigón é unha liña, non? Entonces un día estábamos falando e dicíamos, unha liña aquí é a unión de dous puntos, joder, as xuntas de construcción serían máis bonito que foren de punto a punto. Entonces, todas as xuntas de construcción, a partir dese momento, fixamos, digamos, a pensada nesta obra, non? Dixemos, es que me aburre cando non eres capaz de facer unha xunta de construcción con encofrado e ates que cortar a posteriori e ese corte queda mal. Entón, dixemos, como podríamos iniciar e acabar ben? Entón, dices ao operario, a cada 3 metros, un pum, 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 e me unes la máquina de punto a punto. E ese traballo, esa reflexión constante que facemos, aporta. Isto é claramente a foto para enseñar aquí. Es decir, creo que a ningún ciudadano lle interesa. Por eso, un pouco a charla era para enfocar e explicar estas cousas que vas traballando e vas pensando e as túas preocupacións, non? Esta é unha piscina que estamos facendo agora cerca de Coruña, en Narón, onde xa vas collendo, acumulando experiencia de atrás, non? Pois vas usando a rígula en horizontal e en vertical. Na foto da izquierda se ve que o paramento dos vestuarios en horizontal, pero o que dá hacia o frente en vertical. Usamos o bordillo con esa potencia de cerramiento, e donde temos que facer como unha especie de barra, pois collemos e marcamos con única peza que te cubre 1 metro de altura e te fai unha forma curva maravillosa, non? Esa expresividade para un equipamiento público onde descartamos o mantenimiento, polo tanto procuramos descartar os revestimientos, procuramos descartar os metales, todo aquilo que sabemos que vai envellecer mal. Entonces,
é dicir, é sempre unha oportunidade de determinados equipamentos para dar rienda suelta a unha materialidade moi atractiva no mundo arquitectónico, ¿no? E bueno, digamos que no mundo da fábrica isto para nós non deixa de ser unha experimentación, unha continuidade e unha preocupación, ¿no? Esta segunda vivienda que explicamos ten que ver que outra vez co mundo da fábrica, pero na que neste caso vamos facer referencia un pouco á continuidade da arquitectura tradicional que comentábamos, ¿no? En que momento o bloque descontextualizado pode pasar a ter outro tipo de connotación, ¿no? Nos pasa constantemente no mundo a todos os arquitectos que cando lle falas a unha persona de pavimento de formigón, a xente asocia o pavimento de formigón aquí, pois a un garaxe, pero, bueno, se o traballas un pouquiño, lle das un color e o tal, consigues arrancar esa connotación. Bueno, pois últimamente temos esa idea, ¿no?, de decir, joder, todo ese atractivo dos galpóns sueltos con fábricas de bloque vistas mal asociadas, por que non acollemos, alevamos ao mundo reglado, ao mundo do visado arquitectónico, ao mundo da licencia urbanística e empezamos a metelo, ¿no? Entonces, esta é outra vivienda na que o que facemos son 3 cuadrados unidos por 3 semicírculos generando patios e entradas, ¿no? Es decir, este patio que indico que é a entrada e estes outros 2 patios non deixan de ser este e oeste, para permitir luces cruzadas que non molesten, luces interesantes. E o que sí queremos enseñar con estes planos é que para conceber boa arquitectura hai que ter buenos planos, hai que ter boa documentación gráfica, independentemente que ti despois fagas cambios. Si o tes ben traballado, vas ter máis libertad para facer cambios, menos improvisación, ¿no? Y hay que tener claro otra cosa, los planos son para ti, no son para nadie. De hecho, en realidad debe ser de las pocas veces que hemos enseñado planos nuestros, y hay más diapositivas con planos. En general, el plano es un recordatorio de por qué has pensado eso, qué querías resolver y cómo te enfrentaste al problema, y es lo que tú tienes que consultar pues un año después o 2 años después en obra para decir, aquí pensaba esto. Otra cosa es que luego decidas cambiarlo, porque se te ocurre algo mejor o porque puedes, y en ese momento pues ya generas otro plano, no pasa nada. A mí me gusta este plano rápidamente porque a izquierda vedes que hai como unha sección, ¿no?, da vivenda. Unha das cousas que nos gusta moito nas vivendas é simplificar moito. Entonces, as cubertas suelen ser planos inclinados hasta o que nos permite a normativa que entende por cuberta plana, 4, 5, e ya está. Entonces, o que tedes á izquierda é que realmente é unha sección da cuberta marcando todos os puntos de como coes unha forma quebrada e a cortas por un único plano, que é esta caída que vedes aquí á dereita de todo, e ese corte en distintos volúmenes quebrados genera moita riqueza en alzao sin necesidade de complicarse. E isto un albañil para ele é a cosa máis sencilla do mundo. É dicir, é coller un punto, outro, e a partir de aí, como coller un chourizo, pum, e cortalo en diagonal. Esta vivenda simplemente acompañamos con unhas seccións constructivas sencillas e vamos a explicar creo que 3 fotos do mesmo alzao, no que vamos vendo un zócalo de bloque gris, neste caso a vivenda vai ser co bloque gris normal, sin pintar, e ao redor dos huecos se atisba que aí cambiamos o color do bloque, e o que fixamos foi marcar como uns alféizars todos distintos para darlle un pouco de gracia a estos alzaos e volvendo un pouco a idea de antes, ¿no? Unha vivenda feita por albañiles e para albañiles. Unha das cousas que comentábamos antes dos medios auxiliares de como se construye pensando na arquitectura tradicional, estas casas, nos facemos casas solo para albañiles, é dicir, os albañiles, si consigues que un mismo agente este desde o principio hasta o final da obra e este de intermediario para mediar, incluso cos carpinteros, é moi interesante e moi poderoso, porque consigues ter un control que a veces se te escapa se entran demasiados. No noso caso, creo que hai máis fotos despois para explicar, vamos vendo a secuencia simplemente, este é que a imprimación antes de meter o revestimento vai ser un blanco máis roto, non tan mallorquín, ¿no? Pero vamos vendo un pouco estas formas, como esta libertade de planta que yo queremos explicar á xente. De feito, a xente despois cando chega dentro e ve un pouco o espacio dice, carai, non me lo imaginaba, eu penso normal que non te lo imaginases, es mi trabajo, ¿no? Pero aquí sí que deixamos as cubertas vistas, os hormigóns van ser vistos, é dicir, convencer a xente, explicarlle que forma parte un pouco do interesante da casa que van a ter, e non é solamente, pois, oi, o arquitecto quere deixar o hormigón visto, ¿no? Tú explicas, oi,
aprecias o dintel dunha pedra dunha casa tradicional, aprecia o teu dintel, non? Este é un dintel, ao fin e ao cabo. Seguimos con fábricas, pero ahora pasamos máis rápido, es decir, isto son outra obra dunha rehabilitación, fixemos obviamente o esforzo de enseñar a foto da izquierda, que cando nos chegan os clientes nos dicen temos isto, queremoslo transformar, e chegamos a isto por moitas cousas. De feito, esta casa estaba nun camiño de Santiago, entonces tuvo que pasar por matrimonio, pero un dos motivos era, obviamente, querían un programa, tiñan unha economía, verdad, ao principio tiñan un programa super ambicioso e dixemos, mira, aquí hai que recortar, hai que simplificar. Esta foto ten que ver ca fábrica no sentido de que neste caso a fábrica é revestimento, non é portante. O de fora é donde vedes na foto da izquierda a escaleira convertiuse nunha terraza, entonces generamos un espacio novo, forrámolo e aí incorporamos, pois, se intuye ladrillo, escaleiras, urbanizacións co ladrillo, como continuidade, non? Es decir, ese ladrillo tamén que estamos acostumbrados a ver palomero visto por Galicia, pois vámoslo a sacar e vámoslo a introducir de outra maneira para que a xente diga, ostras, como nas casas, dixe, efectivamente, como nas casas que vemos que nos rodean, non? Entonces, bueno, fotos para expresar un pouco como volves a traballar intencionalmente con esa fábrica, con estas pequenas celosías que che permiten, pois, ocultar ventanas máis molestas, non, na composición. Este proyecto es una rehabilitación integral. En realidad era un proyecto muy atípico porque existía una construcción completa que se había terminado exteriormente y estaba vacío por dentro. En realidad, probablemente haciéndolo desde cero nunca plantearíamos una volumetría parecida, pero al final tienes que cocinar con lo que hay y tienes que pensar qué vas a hacer con lo que te dan. No lo escoges tú, solo lo escoges en cierta medida. Sí. Aquí se intuye, se vedes no revestimento de arriba, no revestimento sobresale claramente da fábrica, non? Eso é algo que decía Alfonso, non? O tema da sombra, o tema da xunta marca de algo que nos obsesiona especialmente. Non nos gustan rasar os materiales en Galicia porque aquí chove demasiado e unha xunta enrasada mal ejecutada generalmente é un problema de que entonces nos gusta generar goteróns constantemente entre as capas. Este outro proxecto no que volvemos a usar, a foto da izquierda ten moita intención de decir, nos piden unha vivenda no entorno máis rural e unha vivenda moi pequena e decidimos usar, digamos, o bloque con ese color que recorda claramente a unha pedra, con unha idea de, oye, vamos a generar uns filtros ao redor da casa porque eles resulta que teñen unha pequena clínica de etología e necesitaban que unha das habitacións se convirtiera nunha oficina que pudera vir xente de fora. Entonces, bueno, nun lado espacio de sala de estar e nun outro lado, digamos, na foto da baixo da dereita vedes as dúas, non? Unha corresponde ca entrada que teria que ver máis con ese ámbito que podes generar persiva en xente de fora e a foto da arriba é o que corresponde ao ámbito de comer, non? O ámbito privado. E a foto da izquierda é, vamos, é a posta derivadamente, vedes de fondo a típica vivenda tradicional que aumentaron con un bloque para crecer as súas necesidades. E tú como interpretas eso, non? Pois obviamente interprétalo como, joder, que pena que hayan aumentado esa vivienda desa maneira, pero bueno, nós como somos máis amigables decimos, bueno, contexto, economía, cultura, mira, isto cada un, bueno, como pode. Terceira vivienda rápida que ten que ver ca fábrica, outra vez as plantas, e esta era unha vivenda que nos plantexaron de segunda residencia, e é unha vivenda que se desarrolla en dúas plantas porque como era unha vivenda que compartía con os amigos outra vivenda para as vistas ao mar, pois o que facía era generar os dormitorios abaixo que a planta de izquierda e na planta do medio generar a sala de estar con a terraza mirando ao mar, non? Entonces aquí o que fixemos foi na planta de abaixo generar dous ovos que son un pouco o que dan a gracia espacial desta vivenda e en torno a estes dous ovos ciscábamos os dormitorios incluso con puertas circulares e estes esforzos de carpintería que nos gustas facer, non? Este é a casa un pouco desde a parte de abaixo da entrada. Outra vez volvemos a enseñar o mundo da fábrica. Esta é unha casa que ten fábrica vista por dentro, bloque pintado, e fábrica vista por fora, ladrillo, coronado con unha madeira para, digamos, intentar amabilizar. Como anécdota, o lucernario que vedes da izquierda é como se chama? A ducha da Vía Savoia de Le Corbusier, ¿no? Que nos dixemos, vamos a fazer un homenaje, hai que facer unha cubierta, chorradas de nosas. Vamos vendo un pouco a vivenda, como se vai desarrollando, e interiormente pues, vamos vendo as portas, os huevos estos que nos generan portas en esquinas que permiten abrir espacios, e na planta de arriba intuimos pegado á izquierda pues, todo ese traballo de bloque visto, de hormigón losa vista, suelo de hormigón visto. Bueno, era fácil de justificar a uns clientes que ten unha vivenda
nun entorno de playas, decimos, non vas a poñer madeira nun suelo onde o primeiro que se arrastra son areas constantemente, hai que poñer un suelo moi resistente, unha casa de batalla, e o compraron nun minuto cero, non? Seguinte evolución das fábricas, a izquierda é a mesma foto da vivenda que está debaixo da que acabamos de ver, que é unha vivenda moito máis enterrada que se volca as vistas para non taparlle vistas a atrás. A do medio é unha obra que rematamos agora no Hospital de Conso, donde tiñamos que generar unhas escaleiras e dixemos que gracia lle podes dar ti a unha fábrica, a un ladrillo, para que non sea simplemente un ladrillo, ¿no? Entonces coloreamos o formigón, tiramos uns ladrillos no medio do formigón e fomos escalonando e desfasando ese ladrillo para generar esa gracia fabril, ¿no? E a dereita outro ejercicio dunha casa que tamén neste caso tiña o ladrillo visto en zócalo e o revestimiento arriba, ¿no? Evidentemente sempre vamos a usar as fábricas nos zócalos para proteger, ¿no? Ejemplos extendidos de usos de fábricas, pasamos dentro, a veces deixamos o ladrillo visto cando o cliente o acepta ou entende, o mezclamos con carpintería para suavizar. Na parte do medio, cando tens que facer un equipamiento e unha vez máis queres minimizar revestimientos, que faz? Pois te vas a un ladrillo cerámico esmaltado e te olvidas de pinturas e aguantas de todo. E a dereita, nunha rehabilitación na que queríamos lle dar un carácter tremendamente artesanal, o que fixamos foi coller botelleros cerámicos e convertilos nun cerramiento. Te dá unha textura así como moi divertida, non? Seguindo ca idea da mampostería e do muro pesado, ten moitas lecturas, non? O muro portante pode ser o formigón, non deixa de ser unha pedra artificial, non? Esto es una vivienda que está en curso, es una vivienda grande y con un programa bastante más extenso que una vivienda habitual. Este es uno de esos ejemplos en el que quizás la planta pueda resultar confuso o asuste, pero en realidad que una vez que estás en ella se percibe de un modo bastante natural. La petición de estos clientes que tienen una parcela en el entorno de Santiago con una vegetación existente y otra que ya iban a añadir ellos, es que teníamos que respetar la vegetación existente al máximo. Todos los árboles de porte tenían que quedarse allí. Los árboles que están dibujados existían y nosotros procuramos extender la vivienda a lo largo de la parcela de modo que se fuese relacionando en los distintos espacios con la vegetación y se separase de la calle, que es bastante más urbana de lo que cabría esperar, siendo una parcela que podría estar en el medio del rural, aunque está insertada dentro de la ciudad. Ismael ten unha frase moi bonita que tuve que apuntar e decía que esta casa é como unha obra nova con criterio de obra tradicional, ¿no? É dicir, se vos fijades as luces entre os paramentos son luces moi pequenas. É unha construcción realmente sencilla. De feito, cando lle explicamos á constructora, como que se relajaron. Cando lle vas explicando como se construye a forma, decíamos, mira, o largo dos muros son largos que permiten montar encofrados interesantes, non vas a estar enredando e tal, as luces son pequenas, os medios que necesitas son unha vivienda normal. Santi dice se relajaron porque cuando vieron los planos se pusieron tan tensos que incrementaron el presupuesto ofertado un 30%. Entonces, para explicárselo a la propiedad y a la constructora, era necesario que se relajasen, si no, no se habría construido. Este é un plano de estructuras donde a dereita vedes os planos, os detalles dibuixados a mans. Nos hai anos que non dibuixamos a construcción en AutoCAD por un tema de optimización e de control. Es decir, obviamente dibuixamos os paquetes, sabemos o que nos ocupan, pero non perdemos tempo a dibuixar en AutoCAD. Tardas 3 veces máis rápido, o sea, eres moitísimo máis eficiente dibuixando a man os detalles que é un tema de que falamos antes do pragmatismo. Chegas a unha solución de decir, bueno, como transmito, ¿no? E moitas veces os obreros, incluso en obra, entenden mellor o dibuixo a man, ¿no? Este é un plano tamén de estructuras, sempre nos afanamos, sempre, bueno, intentamos, o teu, digamos, non quero dicir crédito, ¿no? Pero a túa introducción como arquitecto nunha obra é a documentación que presentas, é dicir, o teu DNI son os planos. Entonces, se presentas unha documentación traballada, cuidada, demostra o que eres como arquitecto e demostra a intención que tes de cara a obra. Entonces, o que enseñamos aquí tamén é un pouco eso, ¿no? Agora estamos co diseño de interiores e obviamente o grafismo pasa a ser outro, os detalles pasan a ser outros. Do diseño de interiores o sea, eu vexo os planos e me duele la espalda, é dicir, unha cantidad de traballo, pero bueno, unha vez máis redundando neso, na importancia da documentación gráfica como comunicador, como arquitecto, ¿no? Nestas fotos, o que explicábamos tamén é
De feito, esta foto creo que a tomamos un día co propietario ali e explicamos ao propietario. Te das conta de que dá igual a cantidad de cartos que teñas. Es decir, si me traes unha foto dun hormigón japonés e me dices que tes os cartos para pagalo, eu te direi que non hai nadie que che poida facer aquí en edificación. Solamente tienes que buscar unha empresa de ingeniería civil que che poida facer algo, pero obviamente os medios e os precios non van ser os mismos. Entonces é moi importante saber onde estás, que medios tes, que economía tes e quen che vai poder facer. De feito, esta foto ilustra moi ben o que explicábamos antes cando decíamos que as nosas casas as facemos de albañiles para albañiles, non? Non é nesta vivienda, é nunha anterior que temos unha foto aí que un día estábamos vendo o típico encofrado desto que meten as tablas, a pulcritud con que estaban colocando, e chegamos á conclusión, dicíamos aos albañiles, por que non colocades vos a fachada trasventilada de madeira? E dixeron eles, non somos carpinteiros. Entón dixemos, ben, mira o que acabas de facer aí. E dixeron, sí. Dixeron, que diferencia entre isto, enseñamos unha foto, e isto? Con tornillería vista, tal. E a verdade que quedaron así pensativos, e a partir dese momento, en todas as obras, parte das fachadas de madeira non las colocan os albañiles, e despois seguiremos introducindo, non? Entonces, isto, ao final, ten que ver un pouco con que, sí, polas alturas dos muros, efectivamente, son muros moi contundentes, usamos un hormigón coloreado, fai falta unha empresa moi buena, hai moito detalle constructivo, bla, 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 efectivamente, é o traballo, non? Este é un pouco a casa en fase horrible, o sea, destas fases intermedias que vas a obras e non che dá ganas de ver, eso xa é unha fase xa un pouco máis agradable. Me interesa enseñar a foto da izquierda. A foto da izquierda ten un zócalo como unha pedra con un mortero, arriba un hormigón, a dereita un traballo de bloque. Independentemente de que cambiemos de presupuestos, nos gusta moito seguir un pouco ca mesma idea de traballar os materiales e esa maneira de construir aquí que ten que ver ca mampostería, co lugar e co saber facer, non? Es decir, ese bloque te lo van a colocar fantásticamente. E a mampostería, digamos, o mortero que enfosca a pedra que temos abaixo ten que ver con esa foto que vos enseñaba de esa mampostería tradicional que estaba como recebada porque era de mala calidad. Todos temos na mente estes hormigóns que teñen pedras embutidas que son carísimos de facer porque completamente manual, hai que ir encofrando por partes, e nós sempre pensamos como conseguir un efecto similar pero que teña un pouco os rasgos de aquí, non? E cando vimos ese mortero dixemos, joder, pois falando ca constructora, ao final este é un aplacado de pedra gorda de 8 centímetros, un enfoscado e despois un regleado e un limpiado, non? Abaratas moitísimo e sinceramente en vivo ganan moito porque ten moita textura. Foto da dereita ten que ver un pouco os cambios de sombra, os cambios de direccións da madeira, esos pequenos huecos que te permite ciscar, estes muros gordos de hormigón que fixemos nesta casa porque non os podíamos permitir. Outra vez máis o uso do ladrillo, como incorporamos pezas, mezclamos materiales, usamos esa mesma peza no suelo. Feito esta casa, dentro parte dos tabiques interiores están feitos con este bloque e foi outro descubrimento precioso, ¿no? Se parece moito a toda esta arquitectura catalana que vemos agora con la Peda del Marés famosa, ¿no? Pues aquí, con un bloque colorado, consigues algo parecido. Cando seguimos saltando de hormigón, pasamos a outra vivienda, que tamén acabamos este ano, e esta é moi interesante porque chamamos hormigón en fábrica, ¿no? Ten que ver un pouco con a climatología, es decir, sempre que construimos con fábrica, os constructores te dicen a fábrica ten un problema e é o clima, se chove non podes construir con fábrica. Entonces empezamos a pensar como conjugar fábrica e no fábrica. Entonces unha fábrica, ao final, cando é portante, necesitas matizar as esquinas, necesitas dinteles. Entonces empezamos nesta casa a pensar nun sistema híbrido e foi tal cual, ainda que estas fotos están tomadas con sol, porque obviamente son despois de construir, isto fíxose en pleno inverno e en vez de facer fábrica portante macizada, fixemos, pois ao final sacamos a fábrica, construímos a estrutura e despois puxamos unha simple plementería, ¿no? Con este plano volvemos ao de antes, es decir, te molestas en explicar as posibilidades que ten estructurales, como te implantas, como vas a sentar a casa para que, digamos, a persona que tes diante, que moitas veces non sabes moi ben o grado de lectura que teña dos planos, teña o máximo de información posible, e tú tamén. Tú necesitas recordar moitas veces entre o tempo que faz o proxecto a que empezas a obra, a veces pasan anos. Non suele ser o caso no tema das viviendas, pero pasa moito tempo. Entonces aquí un pouco o que fixamos foi o exercicio de
de meter na mesma planta a planta de cimentación, digamos, a secuencia constructiva que nos pedía un pouco o constructor e despois abaixo a sección constructiva, non? Esta é outra das viviendas que ten moita gracia porque cambiamos unha das losas de arriba ao final por madeira, non? O cliente que non quería... Sí, bueno, en esta vivienda se dan varias cosas. Es que, como siempre, hay que aprovechar los resquicios de la normativa. La cubierta tiene dos pendientes. Una está dentro de lo que la normativa llama cubierta plana y la otra se pasa un poco, entonces tiene que tener teja por la localización en la que está. Entonces, durante mucho tiempo estuvimos dándole vueltas a cómo resolver eso sin que se perdiese la idea que nosotros teníamos. Al final siempre acabas encontrando la manera. Yo con los años he llegado a la conclusión que este tipo de requerimientos normativos en realidad son un condicionante más. Hay que tomárselos con alegría, como decía Alfonso antes, hay que tomárselo con buena voluntad. Y vale más que lo que haces te guste, porque como el trabajo ocupa tanto tiempo, si no te gusta en lo que trabajas sería como una condena, ¿no? Sí. De feito, o que di Ismael ten que ver un pouco cos programas, non? Levando ao mundo da escuela. Tú, cando estás en proyectos, se che dan un programa, como que o interiorices e falo teu, non? A vida profesional é o mismo. Pero, cando hai algún tipo de incidencia, tens que tomalo como un cambio de programa, non? Es decir, si alguén te dice de repente, oye, hai que cambiar isto, pues tens que decir, ok, o sea, cambio o programa e poño isto e me pongo a trabajar en eso, non lle dou máis voltas. Obviamente, a veces te dá un pouco máis dolor de cabeza, pero bueno. Estas fotos simplemente ilustran un pouco a casa por fora, que está así a medio montar. A foto do medio ten que ver un pouco cos goteróns múltiples nos distintos materiales, que nos gusta moito un pouco por un tema constructivo, un tema de como ten que mollar o edificio, como se ten que pasar os anos, non? E un pouco como creemos que hai que conjugar os materiales. Cando pasamos o hormigón enseñamos sempre esta casa, que tamén é unha reforma, chegamos que á izquierda había isto, e á dereita fixemos eso, non? Es decir, tiñamos que respetar a cota da vivenda, que estaba como calzada arriba, e entón generamos como unha escalera así de promenade, como diría Le Corvo, e para chegar ao punto que nos pedían, e unha vez máis, pois, o hormigón neste caso como outro tipo de mampostería. Na foto da izquierda, como incorporas a veces o hormigón visto en interior e o suavizas ca madeira, techo de madeira, suelo de madeira, e digamos que ese apresto, esa connotación que poida ter generalmente a xente co hormigón, pues se diluye un poquillo, ¿no? Hay una cosa que siempre me ha gustado. Cuando un cliente nos dice que el bloque es de pobres y que no quiere bloque, se lo cambiamos por sillería y ya le parece fantástico. Y a veces en las fotos es difícil de distinguir si es un bloque coloreado o una sillería de piedra tostada de Santiago. Entonces, yo creo que muchas de estas cosas son prejuicios y nosotros estamos constantemente intentando quitárnoslos, pero al final cada uno tiene sus preferencias. Hai moitos anos fixemos unha reforma en Santiago dunha calle e había un taluz e non chegaba toda a pedra para facer o taluz, entón dixemos a constructora, colle hormigón, fai uns encofrados nos suelos, bota area no suelo e hormigón na contraarea. Cando quitaban un prefabricado, como estaba encofrado contra area, quedaba super rugoso, impregnábase do color da area, e cando se colocaba, a xente non era capaz de distinguir entre a pedra e o formigón, ¿no? Entonces era un pouco esa reflexión de vamos a romper tabús e deliberadamente a esas pezas de hormigón deixábamos uns huecos un pouco amorfos para demostrar que eso era un encofrado, ¿no? E para dicir a xente. Feito, algún compañero nos decía, joder, como fixestes este hueco na pedra? E decías, non é pedra de formigón. A dereita, un pequeno showroom que fixamos con prefabricados, que era o típico edificio, que era un edificio cartel, e neste caso o hormigón, pues usamos o hormigón prefabricado, porque ten unha connotación temporal. Este edificio ten vocación de eliminarse, ¿no? Saltamos ao revestimiento, cando non podes abordar as cousas con muros portantes onde a veces expresan o seu propio carácter e tens que tirar revestimentos, o que sí procuramos é dar espesor ou intentar matizar ese revestimento un pouco cos saltos que vimos antes ou co xogo, ¿no? Imos enseñar un pequeno edificio que estamos facendo en Bertamirás, onde tiñamos unha parcela á izquierda que era chorizo circular. E pensando un pouco en como construir isto, como se construye, decíamos, me parece un terror ter que replantear ou ter que dividir ese chorizo. Entonces, cando collemos a planta e metimos os vuelos que nos permitía o planeamento, descubrimos que había unha proporción aí real, é dicir, isto non está trucado, que eran 3 cuadrados de 15 por 15, e dixemos, joder, pues, isto é como, vamos a extrapolar isto e leválo hasta o final, non? E digamos que eso foi o que o constructor promotor neste caso quedou
tremendamente sorprendido porque ele xa tiña construído o edificio da izquierda e habían pasado canuto para un edificio, o sea, tabiques radiales. O sea, nós cando víamos eso decíamos, non me atrevo nin a replantear eso, o sea, me parece unha locura. Entonces, bueno, este esquema un pouco ven a representar como pasas a isto. Unha vez máis, desarrollo esos detalles constructivos porque no momento que cambias de escala van a intervenir moitos máis agentes, xa non tes un control da obra tan efectivo, tan potente como podes ter nunha vivienda unifamiliar, os metros son moito máis grandes, bueno, todos os que facedes edificios residenciales sabedes que é o salto, non? Os planos de estruturas son fundamentales, é o primeiro que se fai, entonces se fai un cuidado específico, se usa moito sombreado. Eu recordo que hai moitos anos, cando estaba na escuela, en dibuixo de segundo, Plácido nos decía non usedes os colores porque cando levan os planos a fotocopiar perden todos os colores, non? Pero xa pasaron moitos anos e agora todo o mundo imprime en color e digamos que ese dogma cambiou. Entonces facemos sempre un especial énfasis en meter colores, en diferenciar de unha maneira moi didáctica os planos. Facemos 3Ds que moitas veces, aínda que a nós nos parecen evidentes, moitas veces os obreros nas obras non o acaban de ver, pero ese esforzo nos parece importante, non? O resultado do edificio a día de hoxe é este e non deixa de ser un sate, neste caso con pedra incrustada, no que se van percibir os 3 volúmenes e no medio aparecen unhas terrazas circulares e esa cuberta que por exemplo, Alfonso conoce moi ben de Bertamiranas, non? Que é un pouco a boina obligatoria, non? E isto ven de outro tipo de obras que nos fixamos unha reforma en Coruña hai uns anos na que nos enfrentábamos a un edificio que tiña unha determinada composición que non estaba mal e o único que fixemos foi pasar unha capa nova e onde decidimos darlle xogo, decíamos que podemos facer con un sate, non? Entonces decidimos facer como unha especie de molde positivo e darlle un pouco de gracia. Estaba moi ben orientado, entonces daban unhas sombras moi bonitas, non? E iso onde deixa de ser unha pequena evolución. Despois, cando falamos de revestimientos, estos son fotos tamén da obra que falábamos antes de Conxo, que ten moita índole, onde decimos, cando hai que traballar con pedra e que a tes que revestir e de repente aparece un hormigón no medio que é dunha actuación anterior, pois faz estos guiños de decir, bueno, pois igual que se deixan as trazas históricas en determinadas construcción, podemos deixar as mesmas trazas, aínda que teñan un hormigón que para moita xente non tería a dignidade de ser visto, non? Na foto do medio temos que meter unha luminaria, facemos ao revés, decidimos sacar o ladrillo que hai debaixo, porque digamos que ese proxecto que é do medio ten que ver ca rampa de ladrillo que vides antes, é dicir, decidimos traballar un pouco co ladrillo, non? Donde é visto e como podo sacar a vista, pois decidimos marcalo así. E a dereita, dentro desa actuación, ten que ver cos morteros que rodean un pouco esas pilastras e esos bancos, marcando respaldos e marcando, bueno, en pouco volumen en paredes de pasillos moi alargados que decíamos que seguramente estaban un pouco. Despois, un pouco, para acabar este apartado, vale, estamos ben. Chamamos intencionadamente carpintería e ornato, porque ao final os interiores son unha prolongación un pouco do que che gusta facer e de onde queres parar, non? Para nós a carpintería viste moito as vivendas, entonces chegamos na foto da izquierda, vedes que hai como un traballo de mainel, un traballo de portada, un traballo de... incluso vedes unha pequena luminaria intuída aí de madeira, na que na foto da dereita vedes, pois, a porta da izquierda ten un acelo hacia arriba porque é un lavadero e enfrente a un dormitorio, e a dereita volvedes a ver unha pequena luminaria intuída. Uns amigos nosos que son os 100 litros sempre se meten con nós, din que non diseñamos luminarias e seguramente sea certo, pero moitas veces entre o traballo de buscar unha luminaria que che guste nun catálogo a ti facer algo, pois a veces dices case prefiero non diseñar mal a luminaria e diseñar eu, non? Podes pasar dunha carpintería moi elaborada, un pouco máis cara, a algo máis sinxelo, onde combinas un DM con un pino, todo en crudo, matizas e xogas un pouco con eso para darlle carácter, ¿no? Nosotros siempre decimos que la madera es de esos materiales que es amable con el entorno. Esto no lo tienen todos los materiales. Los materiales que más utilizamos, el hormigón, el bloque, son materiales de por sí duros físicamente y duros visualmente. La madera tiene las propiedades contrarias. Es flexible, es muy amable y es capaz de convertir en amable algo que a priori no lo es. Por eso muchas veces lo utilizamos como complemento en las fachadas
o en los interiores, pero de una manera bastante libre, ¿no? Y la madera tiene también esta historia de que la puedes cortar como te dé la gana, y esto es algo que siempre nos ha encantado. Cuando alguien nos pide hacer decoración interior, que es lo que nos pedían en este caso, para nosotros es una alegría tremenda, porque te da unas posibilidades de probar geometrías y otros elementos que pocas veces tienes que hacerlo. He de decir que a veces lo hemos hecho con hormigón y supone un despliegue de medios brutal. Hay por ahí una foto que va a salir después de una cocina donde toda la encimera es de hormigón, o esta misma donde se ve una bañera que está metida en un bloque de hormigón dentro de un primero, en una rehabilitación donde el constructor se acordó de nuestra familia varias veces durante la obra para pedirle esto, ¿no? Esta foto, pues simplemente, pues, la foto da izquierda, unha vivenda na que os clientes tiñan mascotas e decían, como podemos ter as mascotas sin que nos anden constantemente molestando, e entonces plantexamos a típica porta gallega que che permite abrir a parte de arriba, ventilar e ter visibilidade, e ter a parte de abaixo para controlar o tema das mascotas. Abaixo simplemente son distintos ejercicios plásticos de portas, arriba se intuye unha luminaria colgada, obviamente a foto da izquierda son unha carpintería nova onde mezclamos distintos colores, onde partimos arriba é obviamente outra contra que se pode abrir, a de abaixo tamén, a dereita son carpinterías, algún xoguete como un mueble, como diría, e nos atrevemos incluso a facer, pois eso, decimos, pois vamos a diseñar algo que ilumine, ¿no? Ahora vamos a falar rapidamente de 3 proxectos, un porque temos moito cariño e en realidad nunca lle sacamos partido, que é o campo de fútbol de Vilalba, que ten que ver un pouco co que falábamos antes, ¿no? É dicir, se te piden un vestuario tal, pues fragmentas os volúmenes para generar espacio, para generar zonas onde se poden acumular moitos chavales. Este é o plano do principio, onde a parte de arriba é a pastilla dos árbitros e os dos vestuarios dos laterales son os dos equipos, ¿no? Pero resulta que este é un proxecto que se encarga unha entidade, pero é para outra entidade e non falan entre eles, e en realidad eran vestuarios para equipos de cativos, ¿no? En fase de obra alguien nos dijo que iban a demoler los vestuarios que nosotros estábamos construyendo interiormente, porque jamás se iba a utilizar este campo de fútbol para categorías superiores, se iba a utilizar para categorías de chavales y se iba a convertir en 2 campos de fútbol 7. Por lo tanto no necesitaban 2 vestuarios, necesitaban 4. Nosotros le dijimos que nos parecía un pecado demoler lo que estaba recién construido y cambiamos el proyecto en fase de obra para poder construir más vestuarios más pequeños que dentro de la misma envoltura. Esta distribución, ¿no? O resultado é este, a verdad que outra vez o que comentamos desde o principio, neste caso, pues, se usa un hormigón, se fai un especial interés en como se asenta. A gracia deste proxecto é que generamos a pasarela de entrada a un graderío, a coberta a un graderío. Resulta que a empresa constructora tiña unha canteira, con lo cual usamos o árido da canteira para facer as gradas coloreadas, usamos a roca da canteira para facer o pedraplén de contención, e resulta que o proxecto en principio non levaba madeira, levaba chapa metálica, pero como había un fabricante a 20 metros de tableros de madeira, decidimos facelo de madeira porque se o día de mañá se estropea, máis fácil chamar a ese fabricante que lle veña a arreglar. Este proxecto ten moitos anos, ten 15 ou 16 anos. Ten 15 ou 16 anos, e digamos que o sentido común de construir con cousas que se podan cambiar rapidamente, digamos que xa tiñamos desde aquela, non? Un pouco, bueno, son fotos que explican pues, esa voluntad de generar un pouco algo que sea máis interesante. Volvemos sempre á documentación gráfica importante, ese cuidado da representación, e ya está, isto é para explicar o proxecto, os detalles a man, xa daquela facíamos todos os detalles a man nos proxectos. Feito, recordo que cando presentamos ese proxecto, a persona que visaba estaba a punto de jubilarse, nos chamou e nos facilitou porque decía, xa non se fan planos a mano, ¿no? Un detalle que sempre me gustou, nos decía, bueno, é que vamos máis rápido. E, bueno, e interiormente, pues... Esto es de la época más dura de la crisis, debe ser del 2009 o 2010, no recuerdo exactamente. En los vestuarios, hay una cosa que siempre nos gusta a nosotros de este tipo de edificios públicos, es que pueden parecer bastante austeros, pero sobre todo lo que tienen es un mantenimiento cero. Pasamos, creo que 8 o 9 años después de haberlo construido por allí, y aguantaba razonablemente parecido a como los habíamos dejado, y lo que se había estropeado, que eran pequeñas piezas de madera, simplemente las iba cambiando el ayuntamiento. Cuando tienes una obra pública hay que ser muy consciente de las posibilidades que vas a tener después para ver cómo va a envejecer el edificio. Despois pasamos dun equipamiento a algo privado, é dicir,
edificio da izquierda, edificio da dereita. O cliente o que nos pedía basicamente era un local comercial, unha planta primeira para alquilar e un dúplex para uso propio, non? Entonces o que fixemos foi unha planta primeira, perdón, que a planta da izquierda alquilable e un dúplex personalizado. Por eso aparece un pouco ese baile de espacios e de bueno, de libertad un pouco espacial e compositiva, non? A gracia que tiña esta vivienda, este edificio, que diante tiña, digamos, este é o campo da feira da estrada, polo tanto tiña un espacio alborado diante, e digamos que as fotos que vamos a presentar, o que explicamos ao cliente, vamos a intentar generar un gran balcón sobre eso, que tiñas bastante intimidade. Creo que o primeiro edificio donde usamos un vidrio que ten un grado de espello, que era como querer usar algo que non queres usar, e ao final dices, bueno, lo vamos a usar, e a verdade que o resultado está moi ben, porque está moi ben matizado con esas celosías que se desplazan e que lle dan moita profundidade e moito ritmo ao edificio, como se aprecia no lateral, non? Despois é un edificio onde o cliente é verdade que é un cliente moi aberto, vos fixades a coberta é de autoprotegida, es decir, a libertad formal que nos entendías e explicabas. Es decir, esto es como na escuela, se a un cliente lle explicas, o cliente entende. Es decir, se lle enseñas moitos detalles, tal, e despois dentro, digamos que aquí sí que, o sea, de feito, o fotógrafo, un dos recopilatorios ao final das fotos foi todas as texturas que había no proxecto, non? Esta é unha pequena parte de ampliación onde se fixo con chapa e se fixo a escalera en hormigón e, bueno, donde había antigos tabiques, se quitaban, se deixaban, é dicir, moitos tics que estamos cansados de ver, pero que moitas veces non é tan evidente poder plasmalos, quer decir, esa frivolidade de ver en internet e pensar que, e despois leválo á práctica, non? De feito, o cambio entre o techo blanco e o tabique de abaixo foi tamén unha experimentación que explicamos ao cliente. Dixemos, que che parece se collemos o yeso, tal cual sale, antes de pintar, e damos un esmalte, non? Para que parezca un estuco. E o cliente entraba todo eso, e para nós era moi interesante, non? Sin embargo, a parte de arriba, como tiñamos zonas debaixo do techo e de forma existente, pois non chamamos unha pintura. E generaba ese tipo de acabados. E no baixo coberta xa chegamos e é como, oye, rematamos co galpón, ca cuberta de madeira, co bloque visto, e metemos unha cocina de hormigón e vamos, é como, que máis, non? Suelo de castaño, non sei. É dicir, é como chegas a un momento no que se xa estás neste punto, o cliente ou é amigo ou non sei que podría pasar, ou non te vuelve a hablar. Ou non te vuelve a hablar. Entonces, bueno, hai que estar moi agradecido con isto, pois é o que pasa, non? Ese azulejo estaba aí polo medio e dixemos, oye, vámonos a deixar que non pasa nada, un toque de color, en vez de poñerte un cuadro contra a pared, deixa ese mosaico e o día que lle queras poñer algo encima todavía o vai resaltar ou vai quedar máis bonito, non? Entonces, digamos, aquí se intuye un pouco ese movimiento que veíamos na planta, que se complementaba con ese mueble que vimos antes que se desplazaba, non? Isto foi, pois, o fotógrafo que Héctor Santos, cando nos enseñou todas estas fotos, dixemos, joder, como nos conoces? E era un pouco todos os materiales que había, non? Por exemplo, obviamos que unha das fotos de interior é o uso do USB no suelo, non? O sea, xa levamos varias horas con determinados pavimentos e a verdade é que esta relación calidad-precio nos está saliendo bastante ben. E para acabar, queríamos acabar con un equipamento público que é como un rara avis que non ten programa, que a única complicación que ten é como insertas nunha trama que onde non hai sitio para nada e onde o cliente, sempre contamos a anécdota, te chama porque o quere de madeira, non? Porque veu cousas túas, te chamaron tal, e din, vos que sabedes estar allá de madeira, queremos unha peadera de madeira de autobuses aquí en Ribeira. Entonces, dixemos, cando salimos e entramos no coche, dixemos, madeira non, pois estamos ao lado do mar e non hai mantenimiento aquí. Entonces, esta é un pouco a secuencia na que explicamos, se vedes na parte central, o ámbito da actuación. Esto está en tierra de nadie, en el malecón, está en una zona muy transitada, en el borde de la ciudad con el ámbito portuario. O sea, lo que tenemos detrás son las traseras de las naves. Algunas naves son bastante antiguas, pero se conservan bastante dignamente. Y delante tenemos una pequeña plaza pública, pero como le pasan 3-4 carriles de coche entre el puerto y la plaza, en realidad es una zona muy de paso. La única petición que nos hicieron de programa es que el apeadero tenía que dar cabida a 5 autobuses en línea y que aquí pegaba mucho el viento y llovía en horizontal.
por lo tanto la gente tenía que estar protegida debajo del apeadero. Son las dos condiciones. La otra condición que no respetamos es que tenía que ser de madera. Y poco más. Y poco más. Despois, este plano que ejemplifica? É un plano, bueno, a veces é difícil explicar as cousas, non? Se vos fijades hacia a izquierda, hacia a dereita do plano, vedes que hai como dúas cubertas de naves en color rojo, e a nosa tamén está como incluída en color. Si hai algo característico nos puertos, e é que generalmente a tipología da nave ten que ver co uso que ten que ver cas luces que ten que cumplir. Entonces ese atractivo, decíamos, joder, sería bonito que a nosa peza, que é charnela entre algo residencial e máis de escala urbana, de ciudad pura e dura, frente ao ámbito portuario, tuviera algo que decir tamén, joder, pues esta cubierta é dun apeadero. Entonces, ao final, a decisión de irnos ao que veía desintuído, que son as bóvedas, tiña que ver con, vamos a intentar generar el volumen, que ao mesmo tempo te recolle, pero que teña unha certa cualidad espacial, que teña esa identidade propia, de decir, joder, mira, o apeadero é isto, non é unha simple cuberta plana. Bueno, queríamos entrar neso, ¿no? Nosotros le propusimos al cliente una estructura de hormigón. En realidad esto se convirtió en un proyecto de una estructura de hormigón en una zona urbana. La estructura son 5 bóvedas de distintos tamaños, de 2 tamaños distintos. Hay 2 bóvedas, en realidad, que se repiten. 2 que se repiten. Y una visera a una cota relativamente baja para tratar de protegerte, generando más volumen en las zonas de las bóvedas y acotando mucho la altura en la zona de la visera. La verdad es que cuando lo presentamos nosotros no sabíamos si el cliente lo iba a aceptar o no. Fue bastante arriesgado, porque podía haber dicho yo no pedí esto y que ahí se acabase el proyecto. Cuando lo presentamos nosotros teníamos pensado cómo construirlo. Finalmente el cliente aceptó el proyecto, le pareció bien y se lo adjudicó a una constructora, que lo primero que nos dijo es: esto no se puede construir como vosotros decís, hay que hacerlo prefabricado y traer las bóvedas. Las bóvedas son bastante largas, 15 metros de largo, y esto estaba concebido con una estructura, con una junta en el medio, pero con una estructura que funcionaba con las bóvedas como vigas, apoyadas en pilares separados 14 metros, y la losa horizontal atando todo el conjunto. Tenía una junta en el medio, como digo, pero la constructora lo primero que quiso fue prefabricarlo y montarlo. Nosotros decimos, mira, no tienes medios auxiliares para prefabricar esto aquí y traerlo por el dinero por el que está pensado. Nosotros lo hemos pensado como una construcción tradicional, construyendo cimbras, usando tablas de encofrar normales y corrientes y hormigonando en el sitio. Finalmente la constructora subcontrató a una constructora de la zona, de allí. Solo se lo explicamos una vez una al bóveda, encargado, una única vez. El encargado dijo, esto es facilísimo. Hizo un plano horizontal a la cota en la que tenía que empezar las bóvedas, y a partir de ahí fue construyendo las cimbras con madera de pino e iba generando los armados atados en el sitio. Usamos redondos pequeños porque los gruesos tampoco eran demasiado grandes y tenían que poder grifarse con facilidad en obra, y la verdad es que fue un placer trabajar con un encargado que supiese manejarse con tanta facilidad. De hecho, la geometría compleja a priori que puedes ver aquí, una vez que replanteas los dos centros de las bóvedas y tienes replanteado en el suelo el origen y el final, es muy sencilla. En realidad es una de estas cosas que nos gusta mucho, en el que algo aparentemente complejo luego se puede desarrollar de una manera bastante sencilla por una persona que simplemente sepa gestionarlo. Tiñamos a suerte que enfrente está un mercado, con lo cual ten unha cafetería na cuarta ou na quinta planta, e facíamos fotos. Entonces, secuencialmente era precioso. Tú ves na foto da izquierda como montaban as dúas extremos, porque eran as dúas bóvedas similares, as máis pequenas, e foron como construindo secuencialmente. Entonces veías como casi como un collage. Si tú fixeras un collage de como se encofra, se arma e se hormigona, se desencofra, era moi bonito, era moi plástica. Además é unha obra que non ten requerimientos, é dicir, non hai normativa de nada, non hai que cumplir aislamientos, non hai que cumplir nada, e era como generar pois unha especie de escultura, ¿no? Por eso o de quebrar, isto tiña 70 metros de largo nunha parcela que tiña apenas 7 metros de ancho, con unha pista de bicicletas por un lado, e por outro lado ibas ter como 5 autobuses. Entonces decíamos,
igual que hai 1000 personas, vamos a intentar generar 1000 posibilidades de estar sentado e de visuales, ¿no? Entonces, bueno, aquí vedes un esquema de que das dúas bóvedas tipo que se repiten, as dúas pequeniñas son as dos extremos para intentar afilar o edificio, bueno, a peza, e as máis grandes están no medio, ¿no? Entonces aquí, por exemplo, nesta foto non se ve a quinta bóveda que está no fondo polo giro, que xa está desencofrada, está hormigonada como a primeira, e vemos as outras que está unha en fase de encofrado, outra en fase de armado. Xa temos un autobús onde ves un pouco a escala que vai ter, e era super bonito, non? Vemos pola izquierda, pues, simplemente como chegan co armado en recto e o teñen que plegar, ten que ver co que dicía Isma, a trabajabilidade, non? Como armamos isto para que se poda traballar ben, e cando estabas debaixo ibas vendo un pouco esa secuencia de encofrado, desencofrado. A dereita, eles tiñan un tema, habían acabado de urbanizar esa acera, había un ano e medio, decía, joder, hai que intentar que non parezca un parche, xa que estamos rompendo todo isto. Entón dixemos, pues vamos a generar como un pavimento no medio que sea como, bueno, que acompañe un pouco esa sinuosidade que queremos intuir. Entón metíamos unhas pletinas e íbamos cortando a baldosa que tiñan para intentar aproveitar ao máximo, ainda que, bueno, aproveitamos ao final o que quisemos, ¿no? E desde arriba o resultado final era este, ¿no? E esta foto ten que ver ca última foto que queremos enseñar, ¿no? Cando tiñamos que decidir que elemento sellador lle poñíamos arriba, había varios colores, ¿no? Entonces, ao final optamos por un color, sabíamos que se iba a degradar, non hai nada que en posición horizontal aguante nada, sobre todo se é aplicado in situ. Entonces decidimos usar un color máis blanquecino pensando en unha degradación máis agradable, máis tenue, e convencemos un pouco polo color. O Ayuntamento quería outro tipo de color, dixemos, mira, isto vai disimular moi ben o que son os excrementos das gaviotas, non? O blanco, tal. Entonces, moi ben pensado, e tú dices ao final, podía ser isto como calquera outra cousa. E a dereita vedes un pouco o que explicabas, non? É unha secuencia que no que é en realidad unha beirarrúa recta, tú generas como un espacio que ten, pues, podrá decir alguén que entorpece, e outros dirán que, bueno, que obviamente hai pasos rectos de 1,80 m para cumplir a accesibilidade e todo eso, pero generábamos un pouco esa idea, non? A parte dereita vedes que xa se intúe un pouco esta protección que nos pedían, que era frente aos ventos, que o que puxemos foi un muro vegetal con jazmines, que todo o mundo estaba moi escéptico e chamaronnos que hai uns meses, 2 años despois do propuesto, 1 año e medio despois, e dixeron que estaban super contentos porque funcionaba moi ben, e nos resoplamos, dixemos, menos mal, porque senón nos amenazaron con poner metacrilato cerrando toda la pérgola por aí, e al final, como el jazmín creció lo bastante rápido, esta é unha foto actual, ¿no? Se quedou sin metacrilato. Hai unha jungla aí que dices, bueno, bien, sabes, bien. Tamén é certo que esta jardinera se fixo a conciencia, e ao final esta foto é un pouco enseñar o estado no que se vai degradando ese revestimiento que en uns anos vai desaparecer, ¿no? É dicir, xa en fase de hormigonado cuidamos moito o curado do hormigón, non ten unha sola fisura, está funcionando moi ben, e por geometría debería de evacuar bastante ben as aguas, ¿no? Esta foto simplemente é un pouco que comentábamos antes, ¿no? Cando decimos que como van a envejecer as cousas, donde estamos, ¿no? Es decir, España vive un momento moi chulo de arquitectura, e son todo fotos que teñen que ver co Levante, onde é unha climatología moi distinta a nosa, onde é unha arquitectura que ten que ver con esa climatología, con os detalles que teñen que ver con esa climatología. É seguramente unha maneira de envejecer, ¿no? E moitas veces, cando un cliente te ensina esa foto e tú lle explicas, mira, que estamos aquí, ¿no? E tens que pensar que aquí as cousas van a sufrir e van a envejecer. Entonces acabamos con isto do tempo, ¿no? Donde xa nas redes sociales enseñamos isto, ¿no? Cando acabamos uns módulos de madeira que fixamos por alá polo 2015, no, 2010 era, non? Está mal esa fecha, no 2010, que tamén xa nos habían pedido facer uns módulos nun parque en madeira. Imaginadevos construir en 2010 en madeira, e xa fixemos con tableiros que se compraban a 25 km tamén daqui, ¿no? Que era o competidor do de Vilalba, xa era genial, porque eran os dous, fabricábamos un tipo de tableiro, pero eran competidores, e resulta que tiñamos unha obra, unha a 25, outra a... Entonces xa se pensou un pouco con como se poden sustituir esos paneles. X anos despois nos chamaron para decir, oye, mira, a verdade é que non fixemos ningún tipo de mantenimiento, vide a ver isto como se pode retocar, ¿no? E eu, cando chegamos aos módulos e vimos as contras abertas, dixen, ostras, me recuerda que temos unha foto moi parecida. E fixen a foto para visibilizar o que é a realidade, ¿no? Es decir, a foto que veíamos antes do 2016, no 2021 o color da madeira é ese. É un pouco queríamos acabar con eso, ¿no? De que fijadevos o que pasa,
en 2 anos apenas, vemos atrás como creceu a vegetación, pero vemos tamén arriba como as cousas van collendo arrugas, ¿no? Esto es una opinión de un usuario respecto a nuestro trabajo. Esta foto no la hicimos nosotros, la hizo el fotógrafo y nos preguntó si la queríamos. Dijimos que por supuesto. La borro, dijimos, ni si te ocurra. O sea, esto es como la vida misma, ¿no? Tú puedes opinar A, B o C, pero siempre habrá 1000 opiniones como ten que ser. Alguien muy perverso nos preguntó si lo habíamos hecho nosotros digitalmente. Pero no, porque está muy bien escrito, ¿verdad? Y hasta aquí hemos llegado. Nosotros hubiésemos puesto Pergo. Ya está, hemos acabado.